boa noite. Boa tarde a todas e a todos. Gracias por asistir a este acto de presentación aquí na nosa cidade, aquí en Vigo, do libro editado pola Fundación Galiza Sempre, que é Política Enerxética, unha visión galega, que contén 50 artigos do colectivo Vidán, colectivo que dende hai 5 anos debate e reflexiona públicamente sobre a cuestión enerxética. E antes de nada quero agradecer, a xenerosa hospitalidade da librería Cartabón por permitir realizar este acto. No que intervirán dos dos tres autores do libro, Kiko da Silva, o compañeiro Fernando Blanco, Nandi para os amigos, tras o triste pasamento o pasado ano do compañeiro Manuel Cabarcos. E antes de darlle paso, quixera compartir con vos un par de apuntamentos como introducción a este acto. En primeiro lugar, celebrar o enfoque desta obra partindo dunha premisa clara, a de que a enerxía é a condición que posibilita a vida e precisamente aborda este texto afirmando dous cuestións para min creo que moi importantes, dous cuestións claves, que son, primeiro, que a enerxía é tamén unha cuestión política e que a política enerxética é unha das grandes políticas públicas que ten un impacto directo nas condicións materiais de vida do noso pobo e tamén no desenvolvemento social, no desenvolvemento económico e no desenvolvemento productivo. E, en segundo lugar, tamén é algo absolutamente imprescindible, que é abordar o necesario debate a respecto de que a política enerxética, que política enerxética queremos e precisamos, desde unha visión netamente galega, colocando a enerxía como un vector central dunha estrategia para o desenvolvemento autocentrado do noso propio país, E frente a quen, desde unha óptica abertamente imperialista, máis ben colonialista, conciben o noso país sempre como un territorio de sacrificio para a xeración de enerxía barata para exportar a outros territorios do Estado e tamén de fora do Estado, e singularmente para a meseta madrileña, que, por certo, sen apenas retorno para o que é o noso país. E a partir deses dous grandes eixos, o libro configúrase como un diálogo a tres voces, en textos breves, pero cheos de contido, nos que se abordan cuestións tan importantes e temas tan relevantes como son a intervención pública no sector enerxético, como é tamén a necesidade dunha empresa pública galega de enerxía, tamén o precio da luz, como é a aposta dunha tarifa eléctrica galega ou tamén o boom eólico. Textos onde tampouco se fuxe, non se escapa deles, de debates complexos e de fondo como son a transición enerxética ou o coche eléctrico, que tanto impacto están a ter tamén en termos productivos e en termos industriais. E nos queremos animarvos a ler este texto que consigue ser ameno, pero tamén moi riguroso. E, ese máis preámbulo doulle paso aos seus autores, a quen lles agradezo de antemán o seu compromiso xeneroso de facelo posible para despois seguir a debullar nel coa quenda aberta de preguntas na que espero que todos e todas podáis participar. Moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Grazas a Alberto González pola presentación e a librería por deixarnos usar o seu local e a Fundación por imprimir o libro. Este libro, efectivamente, noso colectivo Vidán éramos 3 compañeiros que víamos escribindo dende o ano 2020, además 3 compañeiros que non pensamos igual sobre o que escribimos. Temos que facer un esforzo mensual para chegar ao acordo. De feito, hai cousas que non escribimos. Temos algún tema aí aberto, faltounos, por batallas da vida, faltounos un compañeiro, e decidimos publicar o libro cos artigos hasta onde estaba ese compañeiro, e a partir de aí seguimos escribindo. Nos escribimos habitualmente, mensualmente nos diarios, pero tamén que temos colaborado en outras, ca CIGA, na web da CIGA, con outras entidades. Do libro eu destacaría 2 cuestións fundamental. O limiar, que está feito por un catedrático emérito da Politécnica de Madrid, que é un compañeiro amigo que é experto en fotovoltaica. Este é experto a nivel mundial, non solamente como docente, sino como instalacións de fotovoltaica tanto en Asia como en África, máis ben, e en América.
fundamentalmente, e este compañeiro, que foi experto en fotovoltaica, é galego. Foi catedrático en Madrid, pero ele é galego de Viveiro, e ora vive no Concello de Mallón, que recupera unha casa dos avós, o Concello de Mallón, onde está o Porto do Barqueiro, máis coñecido Porto do Barqueiro que o Concello. É o primeiro artigo do libro, que é un Erasmus no País Vasco, porque o compañero que nos falta, Manolo Cabarcos, de novo tivo que emigrar para Euskadi, traballou na Michelin, e sempre tiña Euskadi como un certo modelo industrial e de debate, non? O sea, ese é un artigo que nunca se publicara e recuperamos para o libro. E o resto son artigos que efectivamente saían mensualmente, e hai dúas ideas forzas, vou ser breve por se hai preguntas, hai dúas ideas forzas nas nosas temáticas. Un é a relación de Galicia co sector eléctrico, que pinta o sector eléctrico no noso país, e o segundo a transición enerxética, que é o obxectivo no marco no que estamos agora inmersos, e que é unha situación de nós vimos seguindo o sector eléctrico desde hai moitos anos, pero moitos anos, e a transición enerxética é un reto tremendamente complexo e difícil. A transición enerxética prevé dúas cuestións, pero dúas cuestións fundamentais. Unha, que a xeración eléctrica sexa maioritariamente con fontes renováveis, eólica, biomasa, fotovoltaica, hidráulica, e iso xa Galiza, dende o ano 2022, xa é así. Desde o ano 2022 Galiza, ca produción de enerxía renovável, só renovável, en cómputo anual supera o consumo interno. O de cómputo anual é importante porque nós facemos as contas ano pechado, pero hai meses que non. Agosto e xullo, por exemplo, son meses típicos que non chegaría a enerxía renovável, porque non temos auga, porque hai pouco vento, tal. Pero en cómputo anual, si, desde o ano 2022, nós andamos no orden do 80% da enerxía que se produce no país, da electricidade que se produce no país, é de fonte renovável. Pero a segunda cuestión que plantea a transición enerxética, non solamente que a electricidade veña de fonte renovável, a segunda cuestión, que é a máis complicada, é que o consumo enerxético pasa a ser eléctrico de fonte renovável. E isto é complicadísimo de facer todo ao mesmo tempo. Pensar que aí, cando falo de consumo enerxético, estou falando de todo o consumo enerxético. Para un exemplo claro, o transporte. Que pasemos de usar diésel ou gasolina a coches eléctricos de enerxía renovável. Facer esta ecuación é dificilísimo. Provoca, ou vai provocar, se se leva a cabo tal como está o diseño da Unión Europea, enormes desigualdades sociais. Por poñer un exemplo así de manual, unha persoa que teña unha vivenda unifamiliar ten relativamente fácil pedir unha axuda para placas fotovoltaicas, axuda pública. Unha persona que viva nunha comunidade de veciños xa é máis complicado, porque teñen que estar de acordo todos os veciños e ter os veciños no mesmo tempo capacidade económica para cometer a obra. Pero esa persona que vive nesa vivenda unifamiliar tamén vai pedir con axuda pública que lle instale na súa casa un cargador de coches eléctricos que se lle subvencione. Isto é moi complicado para que quen viva nun edificio de pisos. Aquí hai un sesgo económico importante. Igual que hai un sesgo económico, o valor dos coches eléctricos a un coche diésel. Galiza é un territorio tremendamente con diésel. Hai que pensar que unha das características da nosa nación é a dispersión poboacional, que non se dá na meseta ni ningún sitio do Estado. Entón, e a falta dun transporte público, colectivo público de verdad. O sea, a gas nas cidades, así, pero o resto do país non ten transporte público, e suprimir ou forzar a coches eléctricos a economía non dá. O sea, a transición enerxética leva un sesgo de penalizar a poboación máis precaria. Incluso eu non vivo pero bueno, non na capital do país, en Compostela. Pensade en barrios grandes, populares, como Castiñeriño, Pontepedriña, Vista Alegre, a maior parte deles non hai garaxe para todos os coches. Ainda que tivesen capacidade económica para un coche eléctrico, logo o coche hai que cargalo. E non hai cargadores. Ou pensade no turismo, calquera vila aquí do país, por exemplo, daqui do Morrazo, de Baiona ou do Grove,
cando chega a época turística, todo tanto coche ven, onde vai cargar? Porque además as instalacións de elevar potencia a estes sitios son caras e costosas, moi costosas, e hai que mantelas. Ter unha instalación carísima só para un mes ou 2 meses ao ano, eso non sale a conta. Entón, hai un sesgo económico moi importante. Entón, nós o que facemos, reflexionamos sobre todo isto e sobre o papel que Galiza ten no diseño do Estado, non? De como non se valora a produción eléctrica que temos. E hai unha cousa da electricidade que moitas veces nos dámonos conta, nós damos por feito, pero a veces nas charlas que damos por feito, a electricidade para grandes consumos non se almacena. Tedes que pensar que cada vez que abrides a porta dun frigorífico ou lle dades a un interruptor, estades dando unha orden ao sistema eléctrico. Se abrís a porta do frigorífico, ten que alguén producir para que se acenda a luz do frigorífico. E cando pechades, alguén ten que deixar de producir para apagar esa luz. Porque o consumo na electricidade, o consumo e a xeración están en casación permanente. Non hai un almacén aí con baterías. Claro que pode haber baterías, pero as baterías non dan para grandes consumos nin grandes tempos. O problema que ten isto de ir a enerxías renovables, que é o correcto, porque o cambio climático é un dos grandes retos que ten a humanidade. O problema é que non hai todavía capacidade de almacenamento eléctrico. Se nós tivésemos almacenamento eléctrico, que pode facer Galicia? Cando podemos producir moito, almacenar para cando non temos. Nós e calquer outro sitio. O sea, a electricidade sempre está en casación permanente. Permanente. E iso é unha dificultade no que estamos, o sea, ir a un mundo electrificado, con fontes renovables, sin consumir diésel, sin consumir gasolina, sin consumir gas natural, que sería o ideal, isto é moi complexo. Non se vai facer, está moi ben no papel, nas consignas, e de feito a Unión Europea ten todo un calendario que nos afecta de irmos cara á electrificación, tanto que no transporte 2035 prohibición de vender coches de combustión, 2040 fora as caldeiras de gas das casas, 2030, se non me equivoco, as vivendas para alugar ou para vender ou para alugar, teñen que ter unha cualificación enerxética concreta, que a maioría non teñen, senón non se pode vender ao lugar, ligado a isto ao problema da vivenda actual. O que iso significa? Claro, que estamos vendo que esta planificación europea, que a chegada da ultradereita, todo este discurso á ultradereita já é moi fácil de vender, de desgastar, porque tamén nós dicimos abertamente, sentindo así, nós somos militantes somos militantes políticos sindicais, non caímos do ceo, creemos que a esquerda non ten discurso articulado. A dereita sí, negando o cambio climático e facendo moita forza nas diferencias que xera na sociedade. A esquerda está bastante perdida, e o problema que temos é o cambio climático, que iso sí que é real. E é un reto enorme que ten a sociedade. Eu vou me quedar aquí. Kiko é moito máis por profesión, moito máis riguroso que a min, e o que me interesa depois serían se hai debate ou se hai preguntas o que non saibamos explicar ou que podamos contestar ou contestaremos, pero quedarvos con estes conceptos a respeito da transición enerxética e das dificultades e as desigualdades sociais que levan implícitas, que son moitas. Aquí, remato agora sí, era obrigatorio xa as vilas de máis de 50.000 habitantes, Vigo tamén, ter zona de baixas emisións, limitación de tráfico no centro, ninguna funciona. Ainda que as declaren, pero que Francia, por lei, suprimiunas todas, porque ten un problema Francia, de resposta social. Un que ten un coche diésel de 15 anos, quere entrar co coche no centro da... E iso é unha discriminación, e iso está... Estamos vendo que toda a planificación está moi ben no papel, pero que vai empezar a saltar na práctica. E o problema de que salte na práctica é que o cambio climático avanza. O cambio climático avanza. E iso sí que nos afecta a todos e todas. E iso hai que darlle resposta. Desde a esquerda hai que darlle resposta. E desde o nacionalismo hai que darlle resposta. E nós non acabamos de ver que este debate se tome, máis alá das consignas, de política de consignas, este debate se tome a rigor polas organizacións. Mais nada, moitas gracias.
Bueno, moi boas. Eu, se vos parece, vou falar sin o micrófono, é máis cómodo para mí. Se alguén non escoita, pois que mo diga e berro un pouco máis, que de momento voz aínda vou tendo, non? Aquí o Nandi, como sole facer sempre, rompe o que é o esquema da charla, fai un barrido de todo e ora deixalle o problema ao seguinte compañeiro do colectivo, Pois non? non pensamos igual. No, por eso era para simplificar o tema do debate que vos decía e a falta de acordo, non? Nos poñemos de acordo nin para facer as charlas, non? Bueno, eu vou intentar plasmar un pouco con datos todo o que vos acaba de decir Nandi e concretalo, sobre todo no ámbito galego, non? Que é o noso prisma fundamental e no que sí estamos de acordo dentro do colectivo, non? Decía Nandi antes que o tema da transición é complexo, é difícil, non? E por simplificalo, tedes aí un gráfico na vosa dereita que nos di que estamos nunha transición todavía da madeira, que non chegamos a completar como fonte enerxética. Empezouse a utilizar a madeira, continuamos utilizando madeira, despois pasamos para o que foi o carbón, pasamos para o petróleo e vamos implementando cada vez máis fontes enerxéticas, pero non eliminándoas. Aquí o que se di é vamos a eliminar as fontes fósiles e vámonos a quedar cas renovables. Non, o que estamos facendo é adicionar, non sustituir. Vamos metendo cada vez máis porque a demanda enerxética tamén é cada vez maior, non? Importante o que decía Nandi tamén, é dicir, falamos de enerxía, pero centrados na parte de electricidade. Enerxía é o concepto máis global, máis xenérico, a parte eléctrica é un concepto singular do que podría ser a enerxía. Dice que a electricidade é un vector enerxético, é un concepto que nos deixa utilizar a enerxía de distintas maneiras, non? Ben, os que vos decía Nandi acerca da transición, todo renovable e todo electrificado, e aí está a dificultade fundamentalmente, non? Isto que tedes aquí é o que nos traslada o INEGA, o Instituto Enerxético de Galiza, para decirnos como é Galiza enerxéticamente. Na parte da esquerda tedes as entradas da enerxía, no medio serían as transformacións e na última zona, na parte dereita, teríamos o que son os nosos consumos, non? Aí que é o que podemos ver? Que nos, desde o punto de vista enerxético, utilizamos distintas fontes, non só as renovables, e que o que temos nós como país son fontes renovables, fontes enerxéticas renovables, ese é o noso potencial, non? E o que non temos son as fósiles, pero esas fósiles precisámoslo polos usos que facemos de enerxía, tanto no que pode ser a mobilidade, como usos industriais e outros usos. De momento non están preparado todo eso para utilizar fontes renovables exclusivamente. Nós con este balance enerxético do 23, e non é que estemos desfasados nós, está desfasado o INEGA, é o último que ten publicado. Por exemplo, Cataluña ten publicado xa o que é o 24 e incluso avances a nivel de cada concello catalán. O INEGA faino a nivel de país e o resto que se vai amañando como poida, non? Nos aí facemos un pequeno cálculo que non nos interesa moito no detalle, senón é para explicitar que quere dicir eso da transición enerxética, que quere dicir electrificar en términos cuantitativos, en cantidade, non? Bueno, nós o que temos aí son unhas flechiñas vermellas que vedes con uns números que nos din todo aquilo que nos seña consumo vía electricidade, temos lo que pasar a que seña eléctrico, todo. É dicir, por exemplo, todo aquilo que implica gas natural para o transporte ten que ser eléctrico, vale? Todo aquilo que implica produtos petrolíferos tamén para transporte e uso industrial ten que ser eléctrico, non? E o que facemos aí é trasladar todo eso a cantidade de electricidade que necesitaríamos na Galiza do 2023, non na actual, na Galiza do 2023. Quedémonos cos números do final. Os números do final están nunhas unidades que medín cal é a enerxía que precisa, a electricidade que precisa o noso país, e a última cal é a potencia a que hai que instalar, a que temos que ter para poder ter esa cantidade de enerxía, non? Tedes unha cifra arriba con un símbolo máis que nos di esa é a cantidade que teríamos que ter a maiores si queremos electrificar.
tedes unhas en verde, que son as cantidades que no 2023 temos como país de fontes renovables, e tedes outras en negriña, que son as totais, renovables e non renovables. Solo por quedarnos ca última columna, nos no 2023 tiñamos unha potencia instalada para a electricidade renovable do orden de 7.730, sin entrar nas unidades, 7.730, no total, non só renovable, eran do orden de 11.000, 10.950, e se nós quixéramos electrificar o país no 2023, necesitaríamos, para todos os consumos posibles, necesitaríamos do orden de 18.000 unidades máis. Temos renovables 7.000, teríamos que ter a maiores outras 18.000. Eso é a complexidade que vos comentaban antes, da dificultade de que todo seña fonte renovable e electrificar todo, sin entrar no debate de si o podemos facer ou non podemos facer, se hai tecnoloxía ou non hai tecnoloxía, non? Que é o que temos nós como fonte? Pois a renovable, fundamentalmente o noso recurso é o renovable, non? Ben, que debates nos daría isto? Como electrificamos? Pois o que temos aí. Que facemos ca industria, cos consumos enerxéticos da industria? Non todo é electricidade na industria. Hai consumos de alta temperatura que non se poden facer con electricidade polo momento. Ou, cando menos, con electricidade de forma directa. Fálase de que con electricidade podemos facer un gas que se chama hidróxeno, un hidróxeno verde, non? E con ese hidróxeno queimando non liberaría o CO2, non teríamos gases de efecto invernadoiro, pero temos un problema con ese hidróxeno tamén, non? Que ven dunhas fontes renovables e que implican descompoñer auga, non? Con ese hidróxeno queimando podíamos chegar a esas temperaturas. Non utilizamos electricidade directamente, pero indirectamente sí, para producir ese hidróxeno. Precisamente un hidróxeno donde o colectivo debate enerxético Vidán todavía non ten consenso. Temos publicado algún artigo, pero un artigo que traslada o que sí temos claro. O que non, aínda estamos debatindo, teremos que tomar algún viño máis para chegar a algún acordo, non? E que pasa co transporte? Pois exactamente igual, comentaban antes. Podemos electrificar toda a nosa mobilidade. Bueno, se pensamos en turismos, pódese, pero se nos metemos xa en transporte pesado, camións, autobuses, barcos, avións, claro, eso xa é máis complicado desde o punto de vista tecnolóxico, sin entrar en outros debates tamén, non? Dá que falar o tema do turismo que vos comentaba antes Nandi tamén, pero fundamental, o que poñemos aí ao final, non hai unha única alternativa. Nos poñemos isto porque moléstanos moito, cabréanos moito cando vamos a algunha charla a que non nos invitan no debate, pero nos vamos, non? E donde se di que cubrindo con placas solares todos os teitos isto está solucionado. Pois non é certo. Vamos a ver os datos a nivel galego do que implica a fotovoltaica e que cantidade de fotovoltaica teríamos que ter. Recordad os datos de antes, non? Temos 7.000 e necesitaríamos 18.000 máis. Son moitas placas de Dios as que nos farían falta aí, non? Boas noticias. Como estamos no país no 2023 desde o punto de vista enerxético? Pois hai unha serie de obxectivos que non os marca a Unión Europea, non os marca o Estado e a Xunta tamén, pero a Xunta sempre por elevación. Non ten ningún rigor, sino que se o Estado di 5, a Xunta vai decir 10. Ora, de onde sale ese 10? Non lle preguntemos, porque é difícil de aclarar, non? Sempre o marca por elevación. Pero marca obxectivos tamén, non? Bueno, pois nós, se collemos os datos do 2023, un dato importante é a dependencia enerxética. Falaban Andy do cambio climático, é certo. Estamos a loitar contra o cambio climático. Vamos a ter que xa tomar medidas de adaptarnos ao cambio climático, non evitalo, adaptarnos xa, non? A estas alturas. Pero por atrás hai unha motivación económica, que é a dependencia enerxética. É dicir, se non somos capaces de explotar os nosos recursos renovables, non necesitaremos traer de fora os combustibles fósiles e, por lo tanto, pagalos. Hai unha motivación fundamentalmente económica, vestida, como sempre, dunha
certo contexto climático, pero a motivación fundamental, política, cando menos, e económica tamén é esa, non? A independencia enerxética. Bueno, pois nós, no ano 2023, tiñamos unha dependencia enerxética en torno ao 60%, 59,8%. Que quere dicir? Que de cada 100 unidades que nós utilizábamos de enerxía, non só de electricidade, de enerxía, non? 59 viñan de fora, 60 viñan de fora. Logo temos dependencia enerxética, non? Que quede claro iso tamén, non? Ben, pero non estábamos mal nesa dependencia enerxética, porque os obxectivos que se nos marcan é ter dependencias enerxéticas do orden do 50%. Para 2030, no 2023 nós estábamos cerca do 60% de dependencia. Teríamos que rebaixar 10 para chegar ao obxectivo do 2030. Que máis obxectivos nos dan? Esas enerxías renovables, como teñen que contribuir ao gasto enerxético. Bueno, pois a participación desa enerxía, o Estado, que ten o que se chama aí o PNIEC, ese PNIEC que tedes aí, dinos que no 2030 tiñamos que ter unha contribución das enerxías renovables do 48%. E a Xunta, por elevación, o 58%. Como estábamos nós no 2023? Pois estábamos nun 47,5%. É dicir, no 2023 prácticamente cumplindo os obxectivos xa do Estado para 2030. E se nos vamos á contribución das enerxías renovables da electricidade, para a electricidade, aí o que se nos pide estar no 81%, no 85% no 2030, e no 2023 nós estábamos no 76,7%. Podemos decir que en febreiro deste ano estábamos no 91%. Logo estamos superando con moito todos os obxectivos que se nos poden marcar. Galiza no 2023 estaba ben situada e hoxe aínda está máis situada. Non só desde o punto de vista enerxético, tamén na emisión de gases. Gases de efecto invernadoiro. Tedes aí unha curviña, esta de aquí, que nos está dicindo que estamos no ámbito de gases de efectos invernadeiros, pídennos unha rebaixa do 32% no 2030. Ou, se é a Xunta, xa se vai un pouco máis aló, 75, 50, a Xunta eso dalle igual, é cuestión de poñer números. Nós, no 2023, estábamos nun 38%. Cubríamos con moito xa os obxectivos marcados polo Estado para 2030. De onde ven esa diminución de emisións de gases? Pois fundamentalmente do sector industrial. Vanse pechando centrais térmicas fundamentalmente, non? E iso diminúe moito a emisión, non? Tanto é así que este dato que temos aí está nos dicindo que no 2024, 2023, as emisións da industria, desde o punto de vista enerxético, eran inferiores xa ao que son, como vedes aí, o transporte, que é a fonte de emisión de gases de efecto invernadoiro máis grande, a que máis contribúe a nivel galego. E incluso ese sector enerxético estaría preto das emisións do sector agrogandeiro. Logo, Galiza cumplindo esos obxectivos. Como? Pois aquí pegamos un pequeno brinco, porque temos os datos, vámonos xa a 2025, e vamos ver onde sacamos nosa electricidade. Nós temos plantas de xeración de electricidade por un total de 9.614 unidades. Serían megavatios, pero bueno, quedámonos con unidades. De elas, 7.800 prácticamente son renovables, é dicir, o 81% en potencia, o 81%. Cales, conocidas por todas, eólica e hidráulica. Aí é onde temos. Pero ainda temos contribución do que serían fósiles, que serían fundamentalmente os ciclos combinados de gas, non? Sabón e as pontes, e despois a coxeneración tamén. De aí é de onde sacamos esa electricidade. E iso que implica? Pois que prácticamente o 85% dos concellos a nivel galego teñan algunha instalación de xeración de electricidade. Todos os que están aí, excepto os que estaban en verde, en xuño de 2021 tiñan algunha instalación. Parque eólico, fotovoltaica, central de coxeneración, ciclo combinado, centrales hidráulicas, esos concellos. Os de verde xa non están verdes,
Ahora mismo, desde 2021 hasta hoxe, hai parques eólicos xa en algún deles tamén. O 85% de media, hai provincias que chegan ao 90%. Non? Esa é a ocupación que teríamos de terreo. A donde nos leva eso? Pois, o que decía antes Nandi tamén, a contribución renovable na xeración de electricidade desde o 2014, non? É superior a dos fósiles. 2014 porque é o dato que temos, hacia atrás tamén habría anos. Pero estamos dicindo que, por exemplo, pechado 2024, as renovables supoñen o 85% da electricidade, de produción de electricidade. O 85%. Eso que quere dicir? Pois quere dicir, ademais, que temos un recurso renovable mellor que todos. Non hai ningunha outra zona do Estado español que teña o recurso renovable que ten Galiza. Pódenos poñer as Castelas, Aragón, Andalucía, o que queran poñer por aí. Pero hai que ter en conta que a xeración e as instalacións están nun territorio. E ese territorio ten unha extensión. E esa superficie influi. Bueno, pois se nós facemos a densidade de xeración renovable en términos de canta electricidade por cada kilómetro cuadrado, pois vedes aí abaixo que Galiza, con diferencia, está moi por enriba de calquera outra, incluso da media do Estado. Eso quere dicir que temos o millor recurso renovable de todo o Estado, con moita diferencia, non? Comentaba tamén Nandi, se facemos o noso perfil eléctrico de demanda de electricidade e xeración de electricidade por habitante per cápita, vámoslo facer para que podamos comparar con outras zonas do Estado tamén, aí tedes tres líneas. A liña verde é a xeración eléctrica de orixen renovable, a liña azul sería a xeración eléctrica total, renovable e non renovable, e a vermella sería a demanda, o consumo que temos per cápita. Que podemos ver aí desde o 2011, que son os datos que nos podemos manexar? Pois vemos que só ca parte renovable, só ca electricidade de orixen renovable, estaríamos a cubrir a nosa demanda. E vedes que cada vez con máis distancia. Cada vez non é que xeremos máis electricidade renovable, senón que, como veremos despois, por desgraza, e como se aprecia xa aí na gráfica, cada vez temos menos demanda. Non? Sin embargo, seguimos tendo unha xeración total moi alta. Eso que implica? Pois que nós somos exportadores de electricidade, territorio de sacrificio. Nos producimos para que outros consuman. E iso está se acrecentando todavía máis. Aí tedes desde o 2011 o que sería a porcentaxe de electricidade que se exporta dende Galicia cara a outras zonas do Estado. No 2024 o 38%, no 2023 un 43%. Ben, logo xeramos para os demais, cumplimos os obxectivos como víamos antes, estamos por enriba dos obxectivos 2030, non? En cómputo anual. Se vos fixaches, os datos anteriores estaban referidos todos a anos pechados. Decían antes, vamos a aumentar a lupa, vamos a meternos no detalle e vamos a coller un ano é algo que temos nesa gráfica, e vamos a ver que pasa mes a mes. Aí temos moitas líneas, a vermella é a demanda, é o noso consumo. A azul é a xeración total, a verde sería a xeración, a azul é a xeración renovable. Que podemos apreciar aí? Se collemos o 2024, podemos ver que esa liña azul de xeración eléctrica renovable está prácticamente sempre en todos os meses por enriba da nosa demanda, excepto en xullo, agosto, setembro. Xullo, agosto, setembro, nós somos deficitarios en electricidade de orixen renovable. Non chegamos a producir o que consumimos. Pero sí podemos ver aí algo importante, que, sin embargo, no resto de ano producimos moita máis. Moitísima máis. Se nós fóramos quen de poder trasladar todos estos picos que temos aquí ao principio, ou xa no 2025 tamén, ali a final, hacia o Brao, nos estaríamos cubrindo con moito a nosa demanda. Non teríamos ningún problema. Seríamos independentes desde o punto de vista eléctrico. E seríamoslo mes a mes. Eso que é?
pois é o que se chama almacenar enerxía. Almacenar a electricidade, pero non con baterías, porque as baterías almacenan en términos de días, de horas, semanas, como moito. Nos necesitamos pasalo de unhas estacións a outras, de máis tempo, do outono para o brao. Por lo tanto, necesitamos almacenamento estacional. E deso todavía non se está a facer. Se quitamos os bombeos, non hai outro tipo de estacionamento que se esteña a desenvolver. Nos levamos reclamado, e así aparece tamén no libro, en algún artigo, que no noso país debería de haber un centro de I+D+I de almacenamento enerxético. Fundamentalmente pensando en almacenamento enerxético estacional, de gran duración. Hai un centro dese estilo en Extremadura, que está cofinanciado polo Estado e tamén polo país veciño, non? Pero resulta que eso impide que Galicia poida ter o seu, según os criterios do Estado e da Xunta, non? Que botaron atrás todas as iniciativas que se intentaron levar en ese sentido, non? Teríamos outras opcións tamén, sin ser almacenamento. Podríamos coller esa liña vermella que nos no Brao supera o que producimos e baixala. É dicir, consumir menos. E non só de aforro e eficiencia enerxética, sino renunciando a determinados estilos de vida tamén, non? Hai xente que di que podemos renunciar ao 90% desa electricidade e que podríamos seguir tendo a mesma calidade de vida. Nos non somos capaces de facelo. De facelo quero decir de que os números sayan aí, non o vemos. É o que lle chaman decrecentismo, non? Chega a esos ámbitos. Que podemos facer tamén? Que esa liña vermella aí suba, ou perdón, que a liña azul, que a xeración renovable seña maior. Claro, eso que implica? Pois ter máis centrais de xeración, instalar máis xeración renovable. Ou ter incluso esa verde que temos, que é a xeración eólica, que nos permita ser máis estable durante todo o ano. Claro, pero o vento aquí sopla cando sopla, non sopla todo o ano igual. Bueno, hai quen di que, por exemplo, no mar sopla máis estable, non? Logo, aí a eólica mariña podía ser un contributo tamén. Cuidado, estamos dicindo o que pode ser, nada máis, non nos estamos posicionando. De acordo? Se fai falta nos posicionamos. Sí, neste momento, digo, deixámolo para despois. Un dato interesante, 2024, mes de agosto. Ni siquiera con toda a xeración eléctrica daba para noso consumo. Renovable e non renovable, cos ciclos combinados e con todo, non nos chegou a agosto a nosa xeración para cubrir o noso consumo. Logo, somos excedentarios eléctricamente. En cómputo anual, sí, desde fai moito. En cómputo mensual, non. Somos excedentarios enerxéticamente, nin anual, nin mensualmente. Non, somos dependentes enerxéticamente. Vale? Son conceptos que nos interesan que queden moi claros, non? O grande problema que temos, esa é a curva da demanda da electricidade, o consumo de electricidade a nivel galego. Que é o que estamos vendo? Que desde o 2019 vamos cara abaixo. Podemos entender o que pasou no 2020 sin necesidade de explicalo, non temos por que decilo, pero fixadevos que os últimos datos que temos de 2025 son de consumos por debaixo do que había antes da COVID. Logo non fomos capaces de recuperar esa demanda. Por qué? Fundamentalmente por consumos de tipo industrial. Fundamentalmente. Menos consumo industrial. Eso quere decir que se pechan industrias ou que se regulan esas industrias. Fundamentalmente porque se analizamos polas chamadas provincias vemos que eso é distinto. O que Coruña e Lugo fundamentalmente teñen demanda de tipo industrial, pero que son xa Ourense e Pontevedra máis equilibrado, pero hai máis demanda do que é o doméstico e de servicios que de industrial. Eso é, polo menos, os datos que nos din os últimos do INEGA, que vedes que chegan hasta o 2016. Non somos uniformes tampouco en ese sentido. Esa demanda comparada co Estado, que pasa? Pois nós non collimos que pasa de un ano para outro. Nós o que fixemos foi, vamos a coller un período temporal o suficientemente amplo para que unha media de todos eles reflexe cal é a demanda que ten o país.
e collimos un período de 2011 a 2020. E despois o que fixemos foi comparar o resto dos anos, 21, 22, 23, con esa media. Non? Que é o que obtemos? Pois obtemos que o noso país, a respecto desa media, no 2023 tivo un 33% menos de demanda. Unha terceira parte menos. Cando o resto do Estado tuvo un 5% menos. No 2024, o último ano, estamos nun 29% menos. E o Estado nun 3% menos. Logo, o problema estámoslo tendo aquí, no noso país. No resto do Estado, isto non está a pasar. Hai zonas que se recuperan máis que outras. E aí está o noso verdadeiro problema. E dito isto, que nos queda? Galiza está ben cumplindo obxectivos, vamos, digamos, con bon recurso e temos moitas posibilidades, casi cubrimos a nosa demanda exclusivamente con renovables, polo tanto non temos presa. Nos opinamos que non nos ten que vir imposto dende fora a necesidade de implantar máis eólica, a necesidade de falar de eólica mariña, a necesidade de se as nucleares, que aquí non temos, se siguen funcionando ou non siguen funcionando. Aquí, no noso contexto, temos tempo para parar, levantar o pé e pensar. E decir que é o que queremos. E o fundamental é, se queremos saber que cantidade de electricidade vamos a necesitar, primeiro temos que definir que país queremos. Porque non é o mismo querer un país que viva do xacobeo, que terá, polo tanto, menor demanda eléctrica, que un país que tamén teña industria, que vai necesitar maior demanda eléctrica. Logo, o primeiro que temos que facer é definir cal é o país que queremos, decir que demanda é a que precisamos e despois ver como podemos cubrir esa demanda cos nosos recursos. Pero pensando en nós, non no resto do Estado. Non no resto do Estado. Nós, en todo caso, seríamos partidarios de exportar electricidade, primeiro, unha vez que cubramos as nosas demandas, e despois se nos interesa. Porque igual o que non nos interesa é exportar a electricidade, e se nos pode interesar exportar os produtos que se poden producir, valga a redundancia, con esa electricidade. Ten máis valor engadido poder exportar produtos que non poder exportar as materias primas ou as materias que se necesitan para esa produción. E en ese período de reflexión, que é o que temos que facer? Pois dar resposta a moitas preguntas. Nós temos aí algunhas plantexadas. Algunhas plantexadas que xa resolvemos no libro, damos a nosa proposta, e outras que o que fixemos foi, en colaboración coa CIGA, pois darlle unha resposta máis ampla e meternos no contexto e decir que é o que temos que facer como país. No ámbito do país, e tendo en conta que estamos nun Estado, pois que habría que facer tamén no ámbito do Estado. Nós temos aí esa estrategia galega, as bases para a estrategia galega da enerxía, en colaboración tamén ca propia INEGA, coa propia CIGA, que están publicadas na súa página web e tamén podedes acceder a ela. Pero, como Nandi pedía debate, eu deixo iso aí, porque son preguntas que hai que facerse, e aí en verde estarían as nosas posicións. Por exemplo, por que a eólica ten autorización, é dicir, unha vez que se permite que un parque eólico se instale, pode funcionar a perpetuidade, de por vida, en propiedade privada, aínda que lle den declaración de utilidade pública e pode expropiar, mentras que unha central hidroeléctrica ten unha concesión por un máximo de 75 anos e despois revirte todo a propiedade pública. O debera. O debera telo, bueno, perdón. Debera revertir. Non? Por que? Os dous son recursos naturales, auga e vento. Pois a única diferencia é que a auga está reconocida como de dominio público e o vento non. E iso só é facer unha lei. Unha lei con 2 ou 3 artigos, non se necesita moito máis. Pero aí está. O que se falaba antes da empresa pública, nós demandamos empresa pública. Unha empresa pública que ademais podría empezar a ter o seu contido recuperando esas centrais hidroeléctricas que teñen superado con creces os 75 anos de concesión. Hai nas que pasaron dun século para outro. E están sin recuperar porque a Xunta nas quere recuperar. Ou, por exemplo, pois o que podría pasar co que sería
as concesións que se faigan ou as autorizacións que se den, sobre todo pensando na eólica, non? Pasamos de un método que eran as poxas, as subastas, recordade do bipartito, non? Cando o BNG tiña a Consellería de Industria, fixo unha poxa eólica que tiña retorno para o país, non? Pero ese sistema desapareceu. Ahora é o primeiro que chegue colle. Non hai poxas. Non. Nandi pon sempre o exemplo do oeste, de cando chegaban os colonos, iban no seu cabalo, metían ali un pau e aquel terreo era deles. E era deles a perpetuidade. Pois na eólica é igual, sin nada a cambio, non? Ese debate tamén se debe de dar, non? E para nós temos aí unha parte final que comentaba xa antes Nandi tamén, que é fundamental, que non se pode facer ningún tipo de transición enerxética si previamente non se fai un plan social. Un plan social que informe claramente de cales son as consecuencias desa transición enerxética, cales son os efectos sociais desa transición enerxética e que compense as desigualdades desa transición enerxética. E iso non está por ningún lado, nin á dereita nin á esquerda. Non aparece absolutamente por ningún lado. Nos buscamos referencias e non atopamos absolutamente nada do tema. E quédame aquí. Chégache. Pois ben. Bueno, abrimos unha quenda ahora de preguntas ou intervencións que querades aí opinar. Eu queria facerche unha pregunta que non me quedou clara. Cando falabas de que hai posibilidade de acumular enerxía para compensar uns meses con outros, queres dicir que técnicamente é posible? Sí, hai que non que se fai porque non hai interese, pero que técnicamente sí é posible. A ver, aí hai dúas en este momento hai dúas tecnoloxías aí que poden facelo. Por un lado os bombeos reversibles, non? Que permiten que ti almacenes a auga na parte de arriba o tempo que queiras e despois cando precises turbinar, deixala caer, non? Contrólalo. O bombeo, digamos que a tecnoloxía de almacenamento estacional, ahora mismo máis puxante, non? E despois hai o que se chama almacenamento térmico. Que quere decir eso? Que cando tes exceso de electricidade, utilizas esa electricidade para quentar un material que pode ser pois desde barras de aceiro hasta pedras, non? Determinado tipo de material. Ti quéntalo, eso mantelo quente e cando necesites arrefríalo para utilizar esa enerxía. Eso estáse facendo, por exemplo, en Italia, nunha central de Enel, Endesa, non? Nunha térmica bella, pois aproveitaron parte das instalacións desa térmica de carbón para facer almacenamento térmico. Foi unha das reclamacións que se fixo no seu momento tamén para as térmicas galegas que se estaban en peche, pero bueno, vemos que tampouco tuvo ningún efecto. Esas son as tecnoloxías actuais. Hai outra, que donde temos o debate aí tamén, que foi plantexada así inicialmente, que é o hidróxeno. Ti utilizas ese exceso de electricidade para producir un gas que é o hidróxeno. Gárdalo e cando necesites, pois queímalo. Vale? E podíalo facer tamén desa maneira. Solo que esa idea inicial de almacenar enerxía desa maneira ahora xa é totalmente distinta. Ora, quérese producir hidróxeno para utilizalo sin necesidade de almacenar enerxía, sino para consumos directos e punto. Con un problema, que facer hidróxeno verde é carísimo. Que foi efectivamente hidróxeno verde unha solución, é que discutimos moito. Hidróxeno verde pode ser unha solución técnica, pero non económica, no día de hoxe. Técnica, si ti podes facer hidróxeno verde, con hidróxeno verde podes facer máis cosas despois. O sea, aproveitar cando hai moito vento e non hai consumo, pois sigues producindo electricidade para facer o hidróxeno. Sale carísimo. Ese hidróxeno... Todos os proxectos que hai de hidróxeno, todo, que vimos todo, que van, bueno, ao momento que había proxectos por outros lados, non se van facer tantos, todos subvencionados, a costa do horario público, porque é carísimo. Entón, eso hai moito que avanzar aí todavía, para transporte aéreo, para transporte marítimo, a electricidade non vale, o hidróxeno podría valer. Os derivados do hidróxeno. Amoníaco, metanol... Poderían valer, pero de momento non están. Claro, se está competindo con outros recursos enerxéticos que já están, como o petróleo, o gas natural. Entón, hai un problema económico que está sin solventar. Además, o hidróxeno ten outro problema que utilizas máis enerxía para producilo
da que despois vas a aproveitar. É deficitario en ese sentido. Co cal, se o plantexamento era eu teño un exceso de electricidade renovable que a tiro, pois en lugar de tirala, trato de recuperar unha parte facendo hidróxeno. Non me salen moi ben as contas, pero recupero unha parte, non? Claro, se me dedico solo a producir hidróxeno, non ten moito sentido. E ademais, con un aliciente que a partir de 2028 cada central que quera producir hidróxeno verde ten que ter asociado o seu propio parque eólico ou a súa planta fotovoltaica. Non valen as que xa teñan construídas, teñen que ser de nova construción. O plantexamento inicial era das que teño e non podo aproveitar a electricidade, vou aproveitala para xerar hidróxeno. Aí cambiou todo, non deu a volta. O hidróxeno levase utilizando desde moito tempo, hai o que se chama o hidróxeno gris, que dos combustibles fósiles en calquera refinería de petróleo están utilizando. Precio, por poñer uns datos, pode andar por baixo de un 2 euros kilogramo. O hidróxeno gris. O hidróxeno gris. O hidróxeno verde, en este momento, como mínimo 6. Como mínimo 6. E ahora acabanse de inventar outro hidróxeno, que é o hidróxeno gris, pero evitando que na produción dese hidróxeno gris se emita CO2, que é o que lle chaman hidróxeno hipocarbónico. E ese está en torno a 2 euros, encaixaría en precio. Pero claro, necesitas combustibles fósiles. Logo aí a independencia enerxética queda onde queda tamén, non? E, bueno, ainda está tecnolóxicamente ten bastante que avanzar tamén por aí. Pero alternativas tecnolóxicas hai. E nós o que pretendíamos é que Galicia tuvera o seu propio centro para seguir traballando aí. No País Vasco teñeno en Extremadura, calquera que se precie teña recursos, pois vai intentar ter algo por el estilo, non? Menos aquí. No, vamos a ver, eu en relación ao debate de porque outro día escoite a pasada semana, non sei se entendí mal, que, non sei, algún representante da empresa do automóvil se dirixira á Unión Europea ou á Comisión Europea no sentido de solicitar a modificación do calendario da sustitución da eliminación dos combustibles fósiles cara ao ano 2035, porque a industria do automóvil estaba a comprobar de que nestes momentos non é posible esa transición porque non se están vendendo coches eléctricos polo que apuntaba vos, polo prezo elevado que teñen e porque tampouco hai unha rede para carga dese tipo de vehículos. Entón, eu non sei se realmente ese calendario se vai cumprir ou non, porque, a ver, se a industria do automóvil, que en teoría era que estaba apostando unha parte dela importante por esa nova tecnoloxía de coches eléctricos, se vai ser posible ou non. E logo outra cosa que a mí parece moi importante cando falamos da enerxía é o tema da pobreza enerxética, non? Porque, nos aproximamos ao inverno e cada vez o coste da enerxía nas nosas casas, nos nosos fogares, é unha parte importante do orzamento que temos que destinar. E claro, cada vez se produce máis enerxía con alternativa ou non de combustibles fósiles, pero o prezo non se abarata, é dizer, porque os que producen enerxía son os mesmos que producían enerxía, por exemplo, os que producen enerxía eólica son os que producían enerxía térmica, son as mesmas empresas, non? Que se están beneficiando de outras tipo de produción, pero que realmente non está repercutindo no abaratamento da enerxía nos fogares. Entón, eu creo que pasa pola creación dunha empresa eléctrica pública, pero por algo máis, porque, claro, o goberno do Estado, que ten as competencias principalmente nesta materia, non está a facer nada para que os beneficios da produción enerxética das empresas nos repercuta a nós, porque cada vez o prezo da enerxía é máis cara, non? E iso afecta, porque non podemos prescindir da enerxía, non? Inclusive, cando nos aproximamos ao inverno, a hora de quentarnos, non? Entón, ben, eu creo que eses temas... Pero, o dos coches, va así telegráficamente, o dos coches estaba para 2035 e efectivamente as empresas de, que vou dicir en Vigo dos coches, do que estelantes, quer dicir, as empresas dos coches, as fábricas de coches en Europa son importantísimas a moitos niveis, de xeración de economía, de emprego, e claro, están presionando a Unión Europea para que ese calendario, xa decíamos nós, hai un calendario teórico que nós xa estamos empezando a ver que xa se empeza a chegar o conto. De feito, a Unión Europea, nun acto de claramente servilismo, hai pouco, foi ali a onde xoga o tipo este a golf, ali a Escocia, o Donald Trump, e comprometeuse a comprar en varios anos, non sei cantos anos, 600.000 millóns de euros de combustibles fósiles a Estados Unidos. Para que queremos tanto combustible fósil?
é un disparate que se fixe. Bueno, quer dicir, os prazos da Unión Europea 2035, 2040, quer dicir, nós estamos vendo que na Unión Europea non hai nada oficialmente, xa empezan a decir que non damos chegado, non? Non queremos entrar por uns tenderos. China ten outro calendario, que China é dos estados que máis contamina como estado, non como per cápita, non per cápita. Claro, hai 1.000 millóns de chinos, son moitos chinos juntos. O calendario chino é diferente ao europeo, pero están sendo máis rigurosos. Para que son aquí nesta xeopolítica non se pode dicir, porque son chinos, pues están sendo máis rigurosos, e siguen queimando carbón. Pero están sendo no calendario diferente. O tema do precio de electricidade e as renováveis. Vamos a ver. O mercado mayorista de electricidade funciona en base a poxas que antes eran diarias, de 24 poxas ao día eran. Unha poxa por hora, non? Ahora é cada 15 minutos, desde hai un mes. Na poxa de quen produce sempre marca o precio a tecnoloxía máis cara. A tecnoloxía máis cara dalle o precio a todas as tecnoloxías que están funcionando nese momento. E no momento dado no sistema podes ter hidroeléctrica, eólica, o que sexa, non? Si teóricamente o precio máis caro debería ser o ciclo combinado de gas, si entra un ciclo a producir nesa hora que están producindo o resto, marca o precio a todo Dios. Todos cobran igual. Sempre da máis cara é o que se chama mercado marginalista. E outro problema que é renovable. A renovable é intermitente. A gas que teñas auga, o bombeo, se tes auga almacenada, podes xogar. Pero o vento e o sol, a fotovoltaica, varía moito, e a auga tamén varía moito dun ano para outro, non? Entón, as enerxías renovables, de momento, hasta que teñamos almacenamento enerxético, necesitan sí ou sí tecnoloxía de apoio, e se non hai que apagar a luz. Un sistema todo con renovables, se non ten tecnoloxías de apoio, tecnoloxías que podan cubrir unha falta de vento ou unha falta de sol, no sistema non dá. Entón, vamos camiño a ter tecnoloxías que nós denominamos ociosas de apoio. E ter tecnoloxías ociosas de apoio é pagarlle unha tecnoloxía porque este parada. Igual que un parque de bombeiros porque non funcione, que é mellor que non funcione. Pero igual hai que ter tecnoloxías de apoio porque neste momento tecnolóxico, que a tecnoloxía coñecida, non se pode de momento xestionar un sistema que dixen antes que casa permanentemente produción e consumo, está casando permanentemente produción e consumo, e a xente que se lle dá interruptor quere caixa luz. Entón, a nosa aposta é Galicia ten 2 ciclos combinados que contaminan, consumen gas natural, pero neste momento concreto eses ciclos non para que funcionen, pero sí que estean como garantía de suministro. Non para que funcionen, deben ter prioridade no sistema ou entrar no sistema as enerxías renovables. Polo efecto ambiental e polo efecto de dependencia económica, que nós tamén damos importancia. Ese é o noso petróleo, é o noso vento e a nosa auga. Ese é o noso petróleo. Entón, pero saber que ten talón de Aquiles, e de momento hasta que teñamos tecnoloxías de almacenamento enerxético masiva, temos que ter alguma tecnoloxía que cubra ese oco. E de momento que hai hoxe, veremos o hidróxeno que hai así, pois nós debatimos moito do hidróxeno porque hai unha aposta moi grande por el e eu non acabo de ver, Kiko ve máis que a min e tal, pois temos que ter algo que apoie, pero saber que a casación de precios no mercado mayorista desde o ano 97, non é un invento de agora, desde o ano 97 con o goberno de Aznar, na casación diaria da poxa as tecnoloxías cobran todas igual, sempre o precio da máis cara, sempre o precio da máis cara, e pensar que a diferencia de producir con auga a producir con gas de precio, o gas varía tamén, hai unha bolsa de gas do día a día, pero bueno, é dicir, un precio de producir con auga pode ser un megavatio pode ser 10 euros, depende do amortizado que este a central eléctrica, a central eléctrica, moita está moi amortizada, non? 10 euros. Unha con gas pode chegar a 90 ou máis, e ti vais pagar, se entra de 90 a que lle costa producir a 10 e vais pagar a 90. Eso do sistema eléctrico funciona así. E esa diferencia é beneficio para a empresa. Caído do ceo se chama. Chámanse, na terminoloxía do sistema, do argot, o que teñen as hidroeléctricas e as nucleares, se chama beneficios chovidos do ceo. Beneficios chovidos do ceo, porque che dá a tecnoloxía máis cara.
Eso funciona así, que decir, non hai, eso xa mercado marginalista que non temos posto aí, pero non sí que temos escrito en diferentes postarabos aquí, que nos parece un sistema, antes non era así. Antes do 97, da lei esta de Aznar, as tecnoloxías cobraban uns costes recoñecidos según cada tecnoloxía. Non é igual producir con carbón, depende con carbón, que producir con eólica. Non é que non hai, son custes totalmente diferentes tal. Pero o sistema está así. Entón, temos moita renovável, debía baixar o precio. Teóricamente baixa, a veces, incluso a veces precios negativos. Pero o que un paga no recibo non é só iso, no recibo pagamos moitas cousas. Entón, todo eso hai que darlles tecnoloxías de apoio, que hai que pagar. Que hai que pagar. No recibo eléctrico, para que son charlas que demos en alguna ocasión, no recibo eléctrico se pagan moitas cousas. Además, cousas que, bueno, por exemplo, que a xente non... Hai unha parte do recibo que somos solidarios en cada recibo con os territorios extrapeninsulares. Canarias, Baleares, Ceuta e Melilla. Porque como ali son sistemas máis pequenos, son máis caros. Entón, que fai? O sistema, estou dicindo ao ano, as cantidades poden dar en 1.400 millóns de euros, que pagamos recibos solidariamente. O sea, os recibos se pagan cos... Mitad se paga recibo, mitad se paga ahora en orzamentos. Pero se paga, se estivo pagando hasta pouco a moratoria nuclear, de cando Felipe González. Se pagaron 6.000 e pico millóns de euros. A moratoria nuclear de 5 centrais que se iban a facer e non se fixeron. No recibo paganse moitas cousas. Entón, ainda que no mercado vexes a veces hai moita renovável, baixou o precio, xa veremos o recibo. Non son cousas iguais. Un dato tamén, se me permite, Sí. no tema da empresa pública. Decir, hai o debate tamén de se a empresa pública rebaixa ou non rebaixa os precios. Hai unha rebaixa indirecta. É dicir, a empresa pública, se ten xeración e entra neste mercado, ten que respetar as reglas do mercado marginalista. É dicir, non pode ofertar a electricidade moi barata, pero o que peche é o que lle vai a dar o precio, non a empresa pública, non? Que ocorre? Que a empresa pública vai a cobrar de aí, vai a ter ingresos, e esos ingresos indirectamente son os que se poden utilizar para o tema da pobreza enerxética ou para outras finalidades, non? Esa é unha das ventaxas que tería a empresa pública, aparte de, bueno, meterse en proxectos de xeración, almacenamento e demais, como fai, por exemplo, o Ente Vasco de Enerxía. Cando hai unha tecnoloxía que non despunta ou hai unha fonte enerxética que lle parece de interés, se non hai interés privado e leválo adiante, o que fai o ente é facelo el ou con participación de algunha empresa privada, pero sempre con maioría pública, non? Iso é o que fai o Ente Vasco de Enerxía. Non pensemos eso nun INEGA, por exemplo. Que nos vemos a empresa pública tamén como planificación do sector eléctrico. Que pasa na Galiza? Quen planifica aquí o sector son as empresas privadas. Se veñen e poñen o monte non sei que, hai que poñer un eólico, pero non decide a Xunta de Galicia, decide unha empresa privada. A Xunta de Galicia é unha xestoría, tramita papel, e lle dá a autorización, ali vai. Pero decir, estamos actuando no territorio, a producir electricidade e actuar no territorio, da forma que sexa. Ven facer un encoro, ven entrar. Entón, eso ten que ser de un diseño público, de que queremos facer con o noso país e que non nos lo decidan empresas de fora, que por certo, varias das empresas de fora que actúan aquí son públicas, que eso xa é lo demás. Starcraft, Noruega, 100% pública, Iberdrola, con cartos do ladrón este de Qatar, Enel de Italia, o sea, que decir, aquí hai unha seche de empresas públicas actuando, pero non temos unha galega, e o problema é que as empresas planifican os usos do territorio, porque non é poñer un parque eólico, é poñer a liña de evacuación, non sei que, nos planifica o territorio e a xunta de xestoría. Entón, a empresa pública tamén a vemos como facéndose responsável de que país queremos, que electricidade o que decía aquí necesitamos e como planificamos esa instalación no territorio. Porque eso é fundamental. Eso fan o que fan o Ente Vasco de Enerxía, diferencia do partido cando fai, se vai unha poxa que marca as condicións e quen a fai. Aquí non hai condición ninguna, aquí chega unha empresa, fai uns estudios técnicos, lóxicamente, e di, en tal sitio hai vento, propoño un eólico, porque di a empresa. Pero a nós igual, desde o punto de vista patrimonial ou de que fose, como galegos e galegas, non nos interesa ese sitio. Entón, a empresa pública para nos leva máis contido que tamén leva a responsabilidade sobre o uso do territorio. Sí, bueno, eu quería, polo que estades comentando, facer diferente, cando falades de custo de enerxía,
Unha cousa é o custo de enerxía a pé de campo que lle custa ás empresas xerar esa enerxía, e outra cousa é o custo de enerxía que se traslada á ciudadanía, ¿no? Que é onde ves o que é a diferencia. Facedes mención a ese beneficio que hai do oceo, e vos xa deslizáchedes que se moitas cousas se arranxaban cunha lei. Eu penso que aí nese tema unha lei legislando podería equipararse o custo de enerxía real ao custo que se traslada á ciudadanía, e ademais que estas empresas non tuvesen os beneficios que teñen moitas veces afectando os territorios onde operan, non? Están nos facendo públicos. Iberdrola fixe público antes, en desa do tal, de escándalo, os que beneficios. Pero claro que aquí nós temos claro que estes son decisións políticas. Hai técnica detrás, hai problemas técnicos. Tampouco nos, pero o sector eléctrico é o sector político. Foi nicho, foi refuxo de cantidad de cargos políticos, pero tamén aquí a nivel galego, tamén Grinalia ten aquí as conselleiras, non se nota tal, que decir, o sector eléctrico funciona co BOE. Entón, o problema é que decisións políticas se toman para eses temas. Sí, esa competencia é estatal. Nos no documento da CIGA diferenciamos entre o que se pode facer directamente cas competencias que ten o país e cas competencias que hai que dependen do Estado, non? Que ás veces xa non son só do Estado, a parte das eléctricas que din Andy, sino que ahora estamos tamén dentro da Unión Europea falando dun mercado único eléctrico europeo e demais por aí, non? Sempre se pon o exemplo, cando falamos da tarifa eléctrica, por exemplo, non? De que a tarifa eléctrica ten que ser única, ten que ser igual para todo o Estado, non? Vale, pois aí hai estados dentro da Unión Europea que non teñen tarifas eléctricas únicas, que as teñen diferenciadas. Alemania, Italia, Noruega. E que fan? Pois evidentemente entenden que donde se xera a electricidade, donde se produce a electricidade, aí ten que ser máis barata que donde se consume, que está normalmente a distancia, non? Entre o norte e o sur, no caso da Alemania, por exemplo, non? Bueno, pois aquí non se entende ou non se quere entender, non se quere entender. Se entende. Enténdese ao revés. Madrid produce o 4% que consume. O 4% que consume Madrid. O 4. É claro, nós somos sedentarios, anuncian tamén o 30, o 40, depende de tal. Claro, pero Madrid produce o 4. Claro. En Madrid non ten ningún eólico. Ni no vai ter. Ni ciclos combinados. Ni ciclos combinados. Ni nos vai ter. Madrid non ten ningún eólico. E hasta onde eu sei cando che paso por ali, Montes hai. Non ten ningún eólico, están protegidos. Os montes galegos deben ser de outro nivel. Claro, son decisións políticas. Puramente políticas. Perdón, a tarifa eléctrica que non é única. Bueno, non é única, non? A nivel de Estado, no 2023. 2023 con cargo era do 2019, pero pagámoslo no 2023. No, 2019, 2013 pagámoslo no 2019. Bueno, 2019. Hubo un ano que aquí pagamos a electricidade máis cara de todo o Estado. Porque había o que se chamaban os suplementos territoriais. É dicir, cando a unha eléctrica lle cargas un imposto, se ese imposto autonómico, o que se sentenciou, e hai unha lei que así o di tamén, é que a eléctrica está ten posibilidade de cargarlle ao usuario ese propio imposto. É dicir, cando aquí cargamos, a Xunta di, vou a poñer o canon eólico, e todos contentos porque llevamos aí as eléctricas. Pois contentos sí, porque ese canon que lle posa unha eléctrica ao final pagámoslo na factura. Pode pasar. ¿No? Aí en ese momento, neste dato que decimos, aí non había tarifa eléctrica única, e a lei permite que esa tarifa non seña eléctrica única, pero en sentido contrario. Chámanlle suplementos territoriais. Está na lei do sector eléctrico. Eu quería preguntar, sigo de vez en cando a este home, supoño que non vos, como dixestes o do decrecentismo, pois supoño que non vai moito na vosa onda, pero este Antonio Turiel, pero bueno, non ten que ver, o que quería preguntar é que el sostén que hai unha especie de burbulla do sector eólico e el sostén que hai empresas que están desinvestindo deso porque non ven viable a cuestión dos muiños por unha cuestión de carestía dos materiais cos que se fabrican. Non sei, quería saber a vosa opinión sobre eso. Bueno, con Turiel, que ten é moi coñecido e anda moito tal, nós que discrepamos. O decrecentismo
Vamos a ver, cando tú ya coñeces o sector, non? Entón, cando ti botas as contas e queres vivir só con renovables, as contas non dan. Entón, que non dá? Pois onde podes actuar no consumo? De crecer. Claro, pero de crecer ten consecuencias. A veces xa decrecemos por cuestións económicas. É dicir, as tecnoloxías, os consumos de tipo, vou dicir a cuestión que logo cada un ten a vida que ten, A electricidade é a enerxía dos ricos. Se ti miras un perfil das casas doméstico, isto é un exemplo, se usa butano, que ten unha economía determinada. Se usa gas ciudad, que xa ten outra economía. E se ten todo electrificado, que xa ten outra economía. Digo de tipo, logo pase o que pase. A electricidade é a enerxía dos ricos. Claro, se ti dis decrecemos a veces por cuestións económicas, o que non pode pagar non pode, o sea, non, a pobreza enerxética que decía o compañero, eso é decrecer. A pobreza enerxética, alguén que ter a vivenda nunha condicións de calefacción que igual non pode pagar, entón ten que pasar frío. Decrecer para nós queda moi ben, desde o punto de vista, además, engancha moito ese termo, nós o que non nos salen as contas é decrecer e vivir igual. E que iso acepta a sociedade. Nós, por coñecemento, intentamos ser aforradores enerxéticos, porque vivimos a tal. Creemos que creemos na eficiencia enerxética. Ora, trasladarlle á sociedade. Eso a extrema dereita ten clarísimo, A extrema dereita o discurso ten niquelado. Isto é como o conto do cambio climático, e mira, no país de al lado están quemando petróleo, e nós non podemos quemar. Tal. E iso é, na sociedade, ese mensaxe cala, e hai un rexeitamento ao tema. Entón, a nós eso danos moitas dúbidas, ese discurso. Antes que dixo unha cousa, que logo por espacio, hai outro persoa que sale en Valencia no sector que nós tamén temos relación, ou tivemos relación, Pedro Fresco. Pedro Fresco foi director xeral de enerxía da Generalitat Valenciana, ven do mundo de Podemos, é para nós un gran técnico. Pedro Fresco, además, cortaronlle a cabeza polo seguinte: ele aposta polas renovables, e ele ten un estudio de que sería poñer fotovoltaica en todos os tellados do Estado. Todo canto tellado do Estado con fotovoltaica. Bueno, pois as contas non dan para o consumo de todo o país. Entón, ele defendeu que hai que poñer fotovoltaica a terra. Entón, digamos, quen é máis moderno, no tellado queda moi ben, pero que hai que ocupar un solar a fotovoltaica, pois tivo que dimitir. Editor xeral as contas eran, tes os datos aí? No. Bueno, era todo en cifras, en teravatios, se mide vatio, kilovatio, megavatio, xegavatio, teravatio, como as unidades ou de menos. En teravatios, con todos os tellados do Estado español, a mellor se podías producir, non sei, 70, 90, e necesitamos 1000. Entón, isto é que, como dicía, unha cousa que dixei aquí, non hai solucións máxicas, calquera, ni nós a temos, calquera que viña tiña unha solución máxica, acabouse. Entón, isto é un vendedor de crecepelo. Porque aquí hai que facer moitas cousas, e hai que explicarlas socialmente, e leválas a un debate democrático. O sea, estamos dispostos a electrificar todos os coches. Cantos de vos coñeces aquí tedes coche eléctrico? Alguén ten coche eléctrico? Híbrido? Algún terá híbrido, polo menos. Pois non somos unha mostra de nada, somos poucos, pero nin híbridos. Quer dizer, por qué? Supoño, tes un híbrido. Supoño que polo supoño que polos precios. Entón, aquí hai que equilibrar o realismo e onde vemos nós que a esquerda, porque a esquerda ten un discurso centralizado no cambio climático, que é fundamental. Pero claro, o problema é, e nós tamén, o cambio climático, mira, nós facemos dunha visión galega. Na Galiza ainda non vemos unha cousa que eu creo que vamos ver en poucos anos: os aires acondicionados. Cando un vai pola meseta, por onde diante, empeza a ver edificios, e os cacharros de todas as casas. Aquí, de momento, non está socializado. Non imos tardar moito, porque estamos tendo verán. Si, eu vivo no norte, eu son do norte, e non me fui máis para o norte porque tiña o Cantábrico diante. O sea, xa vos eu viño da lado, o sea, eu recorrín o país para vir para aquí. Entón, no norte, Alberto tamén é veciño meu no mes de agosto, veciño do pobo da lado, ali xa hai cambio, e xa temos chamada turística polo puto clima. Xa nos están jodendo a calidad de vida. Porque onde vivíamos antes uns cantos, ora enches nos xente que veñen que queren dormir a gusto pola noite. Nós sempre dormimos a gusto pola noite, porque xa non dormimos tamén con tanta xente. Entón, os aires acondicionados, e hoxe os aires acondicionados
Cando estudiamos consumo no noso traballo, nas grandes cidades, por exemplo, Madrid ou por aí, notase moitísimo o consumo eléctrico. E ten un efecto pernicioso. Mete frío para casa, pero calor posterior. E isto todo hai que darlle unha volta. Non hai unha volta complexa, sí. Mira, por complementar o de Turiel, se me permites un momentiño solo. Sí, o tema dos materiais. Sí, no, a ver, Turiel ten un discurso, baixo o meu punto de vista, facilón, que estar a contra, e botar números, e coller e decir, bueno, para facer as tecnoloxías renovables, eólica, solar, fotovoltaica e demais, as baterías, necesítanse determinado tipo de materiais, non? E esos materiais, que se chaman materiais críticos, bueno, pois primeiro son escasos, e segundo, están controlados por quen están controlados. Falaba antes, Nandi, do tema que fixo China. China veu a xogada, os demais anunciamos, el veu a xogada e dedicouse a coller pois, todos os xacimentos que había conocidos polo momento de terras raras están en propiedade dos chinos. O 80%, 90% incluso de algún material. ¿No? Claro, non chega. E é certo, se ti, por exemplo, dis cantos coches temos en este momento en todo o mundo, hai que electrificalos, non dá a peza para o tacón. E despois pensando que as baterías teñen unha vida útil, que de cada 4 anos, de tempo que tens que cambialas, non? Podes Turiel di, eso non pode ser. E ademais mete outra componente que, claro, pero que para facer un eólico, para facer unha placa e tal, estamos utilizando combustibles fósiles. Non? Claro, estamos utilizando no modelo actual. Se o modelo progresa e eliminamos os combustibles fósiles, podemos ter tamén unha carretería elevadora que funcione con electricidade. Non habría problema, non? Claro, pero por eso digo, el colle ese modelo e despois dá o discurso facilón de que aquí hai que decrecer e colle un estudio que hai dunha universidade en Holanda, e seno porque yo pedimos nunha charla que deu que concretara ese estudio, deunolo e di, co 10% da enerxía podemos vivir igual, pero cando lle dis que quere decir igual, porque igual non vamos a poder vivir co 10% cando hai unhas necesidades enerxéticas de industrias que non se van a poder cubrir, non? Ou de mobilidade que non se van a poder. Logo, o modelo de vida non vai a ser o mesmo, non vai a ser incluso ca transición que está diseñada, e moito menos co decrecemento. Aí hai que reconocer que a asociación esta que hai, que se chama Véspera de Nada, que está, como se chamaba? Doldán, non? Teñen unha publicación feita que eu non sei se a ten na librería, pero recomendo a leela. Eu leína, dediquelle tempo tamén, e aí sí que se di o que se quere. Guía para o decrecemento. Sí, correcto. Guía para o decrecemento. Aí dice a donde se quere ir con ese modelo de vida. Vale? Bueno, pois pues cada un é libre de escoller esa alternativa ou non, de comparala ou non. É dicir, se está disposto a chegar aí ou non. Aí non entramos, non? Pero bueno, eu só dou un dato e non é menospreciar ni moito menos esa alternativa, non? Pero o propio libro, a guía, hai un momento onde che recomenda, está la lendo con axudas psicolóxicas. Sí, polo impacto que eso vai a ter. É dicir, o modelo alternativo que les propoñen é dificilmente asimilable na situación actual. Para a xeración nosa, para a futura xa non che digo nada. ¿No? Entonces, bueno, son alternativas. Que me molesta ou que nos molesta nos de Turiel? O discurso fácil. Sobre todo de xente que traballa no CSIC, ¿no? E que está nos grupos de traballo onde se está precisamente investigando e promovendo tecnoloxías cara á transición enerxética, non? E el parece que xoga un pouco aí a contra, non? Nunca vin a Turiel nun debate con posicións enfrontadas. Sempre o vin dando unha charla el só ou en foros pois máis proclives tamén a mensaxe que se larga. Perdón, No, nada, digo que sou moi ignorante neste tema, pero me interesa moito e teño leído bastante dentro da miña ignorancia, concordo bastante na vosa visión e creo que o reto que hai vai a ser, polo menos en Galicia, a conflictividade social e a oposición social tan descomunal que vai haber con isto. Penso, por un lado, que aínda que o factor fundamental ten que ser o cambio climático, e que eu creo que ninguén, salvo os 4 tarados que hai por aí, está en contra diso. Pero que os argumentos de peso que realmente onde todo o mundo se pode poñer de acordo é independencia enerxética, que nós como produtores teñamos unha tarifa propia onde paguemos menos e non que sexa todo o contrario. Pero eu creo que a gran dificultade ni sequera o vexo no aire acondicionado ni na calefacción, ainda que tamén teñamos calor,
2 ou 3 meses de bastante frío. Eu de pequena non tiña calefacción, pasei frío bestial. A franxa atlántica é fría, pero tampouco é a meseta, non é interior. En Ourense seguramente pasa máis frío, pero que poderíamos sobrevivir, non? En Alemania o mellor non. Pero o problema do transporte dos coches, e creo que apuntabas aí, que nestemos coche eléctrico ou híbrido. Eu coñezo 2 persoas, un co coche eléctrico, outro con híbrido, nada contentos. Efectivamente, falando do CSIC, eu son do CSIC, no CSIC temos coches eléctricos, un organismo público que o paga cos cartos públicos, cas dificultades que ten o mantemento dos coches, pero que é para un uso moi concreto e que ademais non sale dos teus petos. Entón eu vexo que tampouco temos o transporte público. En Madrid e Barcelona mellor vai ser, ou en outros lugares que teñen bo transporte público, non vai haber resistencia. Aquí, perdonádeme a palabra máis sonante, pero nos joden vivos. É así, nos van a facer ese gasto. Ademais, o tema das baterías, eu teño moita xente coñecida da automoción e falan pestes do coche eléctrico, das baterías en Alemania, que dentro do que decías das causas económicas, a Alemania tamén interesa moito esta transición tamén para reflotar a súa industria a través do coche eléctrico, pero parece que non lle vai moi ben. Eu tampouco me entero moi ben, din que fallan moitas baterías, que ahora Tesla tamén se desploma, os coches chinos ven unha noticia que se disparan. Europa tamén necesita desa revitalización alemana e activar o consumo interno do coche eléctrico. Entonces, todos estamos sin mercar e sin ni siquiera planteárnoslo, porque vai haber unha clase moi desfavorecida que non vai poder mercar, a clase alta que lle dá igual, pero a maioría que somos clase media baixa estamos un pouco a expectativa que tamén nos vai a supoñer un roto moi grande, pero por riba non temos garantías de que iso vai a funcionar, máis alá dos enchufes e todo demais, xa o propio coche. E como necesitamos o coche, pois estamos un pouco a expectativa de que vai pasar. Eu falo por min e por toda a xente que coñezo, O sea, teña máis ou menos pasta, está todo o mundo pensando o mismo. Entón, isto se vai implantar, non se vai implantar, se non temos un coche eléctrico europeo tamén que funcione. Non sei que opinades disto, porque isto que a empresa pública enerxética galega non se arranxa. Bueno, sería unha parte tamén que teria que traballar, non? A empresa pública enerxética. Sí. Sí, nos entendemos que sí tamén, non? Sí, evidentemente o da transición é un cambio bestial en todos os sentidos. Por exemplo, en tema de industria, e por poñer un dato, pechar unha central térmica como a das Pontes, que nos conocémola, implica que para ter a mesma xeración de electricidade que tiña esa central térmica, precisas aproximadamente 3-4 veces a súa potencia en eólica. É dicir, se aquelo eran 1400, necesitas do orden de 4000 e pico, sí, non? En eólica. E se te vas a fotovoltaica son 13 veces máis, coa ocupación de terreo que ten e ca pouca intensidade de emprego que ten tamén asociada. É dicir, eso é un cambio grande. E na mobilidade, eso xa é bestial. É dicir, todo o mundo asocia o coche á liberdade, non? Si tes coche, tes facilidade de moverte sin depender, prácticamente, non? Eso non vai a ser así. E as alternativas que se están dando son difíciles, porque claro, fálase de que nas grandes vilas ti te podas mover no patinete eléctrico, na bicicleta eléctrica, non? Nestas cosas, nas grandes vilas, e non sei en que grandes vilas. Non sei, hai algunhas onde chove abondo, non sei como será eso, non? Pero despois é o transporte público. Que transporte público? Porque aquí se temos que depender do transporte público, nós teríamos que vir onte para aquí, non? E facer noite. Sí. Hai un dato que di que é importante, porque a veces a Voz de Galicia, sobre todo que é o xornal oficial de toda esta tenderetada, que nos compara potencias instaladas. Di, por exemplo, non di Castela León, por exemplo, ten máis potencia eólica que Galicia, sí, pero ese non é un dato importante. O dato é canto produce. Aquí nós no sector se move en horas de funcionamento ao ano. Central térmica de carbón das Pontes, 1400 megavatios, 8000 horas de funcionamento ao ano. Sustituir iso fai falta o triple en eólico. O triple son 4000 e pico, porque fagades unha cantidad, Galicia ten ahora mismo algo menos de 4000 eólicos, de 4000 megavatios eólicos. O sea, para sustituir a central térmica das Pontes de produción hai que instalar o doble do que xa ten Galicia en eólicos. Xa ten dabondo, Por qué? Porque os eólicos funcionan 2.000, 3.000 2.500, 3.000 horas ano.
Entón, non hai que mirar só a potencia instalada, que a potencia é un dato. Hai que mirar as horas de funcionamento anual, que ese é o dato relevante. É o dato relevante. Canto funciona esta instalación? Tantas horas. E produce iso, unha potencia que ten a potencia instalada multiplicada polas horas. E que tal sitio hai máis? Poden ter máis eólicos en Castela-A Mancha, pero igual teñen menos eólicos. É que o potencial eólico galego é superior ao potencial eólico de outros territorios. Temos máis horas de funcionamento ao ano. Entón, non decir, hai que manter máis eólicos porque somos a quinta comunidade, a cuarta, non sei, vamos por... Non estamos quedando atrás. Mira, a mí non me fala disso. A mí falame do que producimos e do que consumimos. Para meter toda a cuestión. E iso é importante. O dos coches, pois nada que comentar. Os coches é un problema social de tres pares de narices. Eu creo que podría ser que comentabas, venda aí, penso, para min, o que nos sangramos nós é como no nacionalismo, negamos que estando no paso na esquerda, non se afronta un debate sobre isto e un debate aberto cos pros e os contras, máis alá de solucións máxicas, máis alá de solucións máxicas, porque hai extrema dereita nos gaña, macho. Os debates que dá a extrema dereita con estas cosas é que nos derrota, vémoslo, porque é un debate moi fácil, a máis acaban no negacionismo sobre o cambio climático e acabamos nos terraplanistas e en barbaridades entonces, a esquerda de ver o nacionalismo sabendo que este é o noso petróleo, deixar de vir a consigna e construir discurso que se poda confrontar con calquera e opinar con calquera, non? E iso nós aí vemos que temos moito por facer. Non sei se hai unha pregunta máis. Bueno, pues nada, pues darle gracias ao compañero Kiko da Silva e a Fernando Branco Nandi por esta exposición interesantísima. Tedes aquí ahora por si queredes levar e creemos que é bastante clarificadora e nada, gracias por a vosa participación e hasta outra.